It was a cold, windy day of autumn. Five friends were in the kitchen when Granny Claudia came in. Hola, boa! Hola, rapaces, como que estáis aquí? No podemos jugar fora, porque fai moi mal tempo. Sí, menudo rollo, que quería ensinarvos un novo regato de fútbol. Bueno, a mellora pode ajudarvos a pasar un bo rato. Ai, sí, é como? Vou vos contar un suceso moi misterioso que sucedeu fai tempo no colexio da Picota. Foi estas datas de somente. Estades seguros de querer escoitala? Mirade que é unha historia de medo. Sí, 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 conta, conta, bueno. Pois ben, eran os amigos que se chamaban Xoel, Patricia, Ana, John e María. John era un alumno novo que viña dos Estados Unidos. O caso é que decidiu investigar sobre os sucesos extraños que sucedían no seu colexio uns días antes do Samaí. Amigos, que vos parece se intentamos averiguar o que pasa co cole? É a punto, estou farta de lanxa de medo. Me no, tú! Nós tamén queremos axudar. Temos que saber de onde venen esos ruidos. Ao día seguinte, escoitaron ruidos extraños no baño e foron mirar que era o que pasaba. Viron unha sombra que se movía e que facía un xesto raro coa man. Os nenos quedaron paralizados por aquel extraño suceso. Saíron correndo sen mirar atrás e deixaron o seu mestre, pero non lle fixo nin caso. Mestre, mestre, acabamos de ver unha fantasma! Bom, vos estades de broma. Veña para o recreo. But it's true. Please, come and see. Deixadevos de lerias. Os fantasmas non existen. Será algo estropeado. Non, profe. Así non nos van creer. Que nos vai facer caso? Ten razón, temos que buscar un modo de que o mestre tamén poida vir. Ao día seguinte, estaba xogando no patio. Escapouse esa pelota. Foron a buscar e estaba a mesma sombra. Pero esta vez non se moveu. Nenos saíron correndo outra vez e volveron a decir ao mestre. E por que fixo caso. Profe, volvemos a ver a fantasma no patio. Mira, adeo, non me mareides. Veña para a clase que vai sonar o timbre. Pero, profe, de verdade. Xa, xa, é da miña billete, xa sabe. Look, the shadow is going inside. Eu tamén a vi, vamos seguir. Casos de que non nos crean, pedironlle ao seu mestre que os acompañara. El aceptou. Levaron a biblioteca e, estando ali, foise luz, repentinamente por un fallo técnico. O mestre acendeu unha pequena lanterna que tiña na má. Abriron unha porta da biblioteca e viron unha sombra que avanzaba moi lentamente cara a eles. Os alumnos abrazáronse ao seu mestre. Volveron a abrir, xa volver a luz. E estaban na súa clase, cada un sentado na súa cadeira. Na pizarra estaba escrita unha mensaxe. I am back. Mirade! What's that? Todos miraron onde sinalaba John. Tamén había un rastro de sangue. Os nenos foron avisar inmediatamente ao conserxe, o cal chamou a policía e anunciou polo megáfono. Todo o mundo debe abandonar a escola o máis rápido posible. Nese instante, todos abandonaron a escola. Ao día seguinte, todo estaba normal. Os nenos entraron á escola e, sorpresa, non había nada. Estaba todo alegre. Os nenos dirixíronse á súa aula de quinto e, de súbito, escoitaron. ¡Happy Halloween! ¡Era Lector, que cobra la vida! ¡Yo broke my leg! ¡Now this is my revenge! ¡Ayuda! Nenos, a verdade é que non recordo como acaba a historia. Foi fai moito tempo. A historia da túa voz foi a mellor que la escutaba. Deixou-nos cos pelos de punta. Bueno, nenos, eu vou indo para a cama. Recordade que o día de Samaín todo pode pasar. Boas noites! Oh, escoitado. Que foi ese ruido? Que ruido? Onde vai o caixo que estaba aquí? Onde estaba? Son rapaces de historia. Welcome, dear friends. Do you want to help us? Ajuda! Happy Halloween! How the story is, or not?
remember, Halloween night is magic and all can happen.